Boiro segue a dar pasos para a súa incorporación á rede de mercados excelentes de Galicia. Nese camiño, un dos proxectos máis importantes será a creación dunha aula gastronómica na aula multiusos da Praza de Abastos, que acollerá diversas actividades de promoción do produto local. O investimento para o acondicionamento e posta en marcha deste novo espazo ascende a preto de €500.000, financiados entre o Concello de Boiro e a Xunta de Galicia. Bueno, este é un proxecto ambicioso, un proxecto que se vai a ir a €500.000 de euros, que se van a facer en dúas fases. Esta primeira fase vai se facer dentro deste ano, antes do 31 de decembro, e a partir de decembro empezaremos ca segunda fase. A primeira fase, como decía, son €251.000 e a segunda tamén. Bueno, en que consiste isto? Bueno, isto vai ser unha innovación, vai ser facer para facer show cooking, para poñer en valor os produtos que hai nos praceiros. Vai ir tamén uns obradoiros para que os propios praceiros podan elaborar e darlle ese valor añadido aos seus produtos e para presentar tamén os seus produtos aquí, e depois vai ser complementario tamén con un pequeno restaurante que se vai a facer, e aquela xente que destaque na restauración poder facer o seu negocio, empezar o seu negocio aquí nestas instalacións. O obxectivo é que Boiro pase a formar parte da rede de mercados excelentes de Galicia antes de que remate o ano. Por lo tanto, continuamos con esa aposta a través das líneas de axudas, unhas axudas importantes de alrededor de 200.000 euros e cun 80% de financiación, no que pretendemos é dar ese derradeiro paso despois desa fase de diagnose na que establecíamos aquilo que nos falta para ser excelente, e despois desa execución nos planteamos, así o falábamos, que ao longo deste ano 2026 Boiro, igual que foi Ribeira, xa facíamos o acto a semana pasada, entregábamos o selo este mesmo mes de xuño, que se poida incorporar dentro deses 10 mercados, nesa rede de mercados excelentes, e dentro deses de aquí a 2030-25 en toda Galicia, na que vamos a potenciar e nos que vamos a centrar que sexan o verdadeiro escaparate do produto de proximidade de calidade galego.